A Biblioteca Forum asume o reto de apoiar a integración social e a participación cidadá, promover a acción cultural, posibilitar a aprendizaxe permanente e contribuir globalmente á inclusión social. O Centro de Interese Comunidade Xorda foi creado na Biblioteca Forum no ano 2003, co apoio da Federación de Asociacións de Persoas Xordas de Galicia. Neste espazo, integrado dentro da biblioteca, podedes atopar recursos e material bibliográfico relacionado coa diversidade auditiva, tanto para persoas usuarias con diversidade auditiva como para todo o público en xeral. O que pretendemos conseguir coa creación do Centro de Interese Comunidade Xorda é, entre outros objetivos, crear unha biblioteca inclusiva e lograr que as persoas xordas identifiquen a biblioteca como un espazo seguro dentro da súa vida, aumentando así a súa independencia e reforzando a súa autoestima. Fomentar a lectura entre as persoas xordas, dar a coñecer o fondo bibliográfico entre persoas con discapacidade auditiva e público en xeral e, en definitiva, dar visibilidade ao colectivo de persoas xordas. Atoparedes máis de 140 referentes bibliográficas, contos infantís, dicionarios, libros pedagóxicos e moito máis.